Bueno, nunca podemos subestimar unha caída, moitas veces yo te hemos contado aquí no termómetro, por iso se queremos falar co doutor López. Que tal, Iago, como estás? Moi ben. Bueno, queremos falar contigo de cando, sobre todo, temos que empezar a preocuparnos e como reaccionar, ¿no? ante unha caída, porque claro, que pode pasar no cráneo, non, para entendernos na cabeza, se nos levamos un bo golpe. Correcto. Cando levamos un bo golpe podemos ter, por un lado, consecuencias externas que son facilmente apreciables e que non son ter moita importancia, é dicir, podo tener unha zoa bombada se foi un traumatismo contuso, podo ter unha ferida se foi un traumatismo inciso, ou se teño mala sorte, me deño unha malleira na cara, pois pode quedarme a cara como as covas de Nerxa, pero realmente o que nos dá medo a nos é o que pode pasar dentro. E para iso fixen este exemplo de alta tecnoloxía que consiste en... Que chulo! Imos simbolizar que esta boneca é o noso cerebro no líquido cefalorraquídeo dentro do cráneo. Normalmente, se eu fago así, non vai pasar grandes cousas porque o cráneo é un cofre moi sólido. Pero eso non significa que non poda ocurrir nada dentro inda que non teño unha fratura de cráneo. É que se eu teño un trauma por alcance, o bato o caio no chan e non rompe o frasco, pero fago así, de repente, aquí pasan cousas. O noso cerebro non é tan móvil como esta boneca, afortunadamente, pero pasan cousas. Por un lado, os vasos sanguíneos que nutren o cerebro poden sufrir unha tensión que rachen e se produza unha hemorragia intracraneal, que, por suposto, é unha cousa tremendamente grave e que produce síntomas que son moi llamativos, é dicir, non soen pasar desapercibidos. Tamén pode ocurrir algo que soe ser menos grave que o edema cerebral, é que o cerebro, igual que o resto dos órganos, se eu me manco aquí, vaise me hinchar o brazo dentro dunhas horas e o cerebro pasa igual. Se un edema cerebral moi grande é moi grave, pero é moi frecuente que exista xente que teña síntomas de hipertensión intracraneal que están un pouco aí abombados despois dun golpe e, sin embargo, non hai que operarles, non hai que ingresarles, sencillamente guardar observación na casa, porque esa pequena hinchazón cerebral vai remitir co tempo, pero a veces causa síntomas espectaculares. Un irmán mío caeu de espaldas e bateu na zona occipital no colexio xogando fútbol e quedou sin visión durante un rato. Por sorte tamén para o mestre, que non sei por que non chamou a ambulancia e o deixou reposando en secretaría, eran outros tempos, o deixou reposando en secretaría para cando chegaran os meus pais xa recuperar a visión. Pero sobre isto quedou cego durante un par de horas. É que isto unha pasa, é dicir, cando nos damos un golpe, canto tempo temos que estar agardando se pasa algo? Eso é unha moi boa pregunta, porque creo que todos temos esa conciencia desa persoa que tivo un accidente, non pasara nada e unhas horas despois entrou en coma. Si pode ocurrir, é moi raro. Normalmente, os vasos sanguíneos que van romper no cerebro son vasos que están no espacio subdural. Isto significa que están nunha zona onde hai bastante espazo para que sangren, para ben ou para mal. Pero a veces racha un vaso sanguíneo que está xusto entre o cráneo e a dura madre, que é unha membrana moi dura e que está moi fortemente pegada ao cráneo. Entón, se hai un vasiño que está sangrando aí pouco a pouco, sangra tan pouco a pouco que a persona non ten ningún tipo de síntomas. Sen embargo, unhas horas despois pode entrar en coma. É unha complicación extremadamente grave. Pero iso soe ocurrir dentro das 6 primeiras horas, e sendo moi conservadores dentro das primeiras 24 horas. Co cual, se unha persona 24 horas despois do golpe non ten ningunha manifestación, é moi raro que teña eso. Hai unha cousa que é moito menos urxente, que é o hematoma sudural do paciente ancián, é que os pacientes anciáns ten un poquinho máis de espazo no cerebro e poden tardar máis tempo en ter síntomas, pero que, como tamén tarda moito máis tempo en empeorar, pois bueno, tampouco hai que ir correndo. Vale, pois nos quedamos con esa marcha das 6 horas, non? Sí, 6 horas é o período máis perigoso. E se quere ser moi conservador, 24. 24. Claro, unha das peores caídas é a que nos pode provocar o chamado traumatismo cranoencefálico, que temos ademais un grafismo para ver cales serían os síntomas. É dicir, que estamos ante unha caída importante. Os síntomas que suxiren que pode haber unha lesión cerebral grave son a pérdida total de consciencia, a presencia de convulsións, que casi sempre significa que existe sangrado, e tamén a presencia de vómitos. Se son vómitos prácticamente instantáneos, existe un risco moi alto de que exista alguna complicación grave. Hai outros que son máis difusos, por exemplo, a somnolencia, a obnubilación ou a presencia de sangrado externo. Que exista sangrado externo implica que foi un bo golpe, pero non necesariamente significa que exista algo. Ahora ben, bueno, iba a decir, non somos médicos, eu si son médico, pero o resto da xente se ve calquera desos síntomas que chame ao hospital, pero digamos que podes asustarte máis ou menos según as cousas que vexas. Existe unha excepción, se o sangrado é no oído, sí que pode ser unha complicación moi grave porque pode implicar fractura da base do cráneo, en cuyo caso non se debe mover esa persoa. Pois hai que oír pros profanos da materia, os que non somos médicos, se alguén se dá un golpetazo e ten os síntomas que nos acabas de describir.
Importante, como actuar? Temos aí ese boneco, é dicir, imaginamos que nos topamos con alguén que se dá un tortazo e queda inconsciente. Como mover a esa persoa? Antes de coller o boneco, colleríamos o teléfono e chamaríamos a 112 porque, a pesar do que sabe, as películas americanas, a ambulancia non se presenta inmediatamente en canto están igual en outro municipio e se chaman da central. Entón, vai tardar un ratiño. Entón, primeiro hai que chamar e despois temos que colocar a persoa en o que chamamos posición de seguridade porque se a persona boteu na cabeza está inconsciente é moi probable que dun momento a outro comece a vomitar. E se vomita está boca arriba, o vómito que é terriblemente ácido vai entrar no pulmón, entón vamos a tener dos problemas, unha hemorraxia intracraneal e unha neumonía gravísima. Entón, temos que terlo en posición de seguridade, salvo que este sangrando pola orella. Se está sangrando pola orella, deixamos estar hasta que chegue o 112 os bombeiros. É dicir, porque mover a unha persona que ten fractura da base do cráneo pode provocar a morte da persoa no momento. Entón, temos que deixalo. É dicir, sí, pode que vomite, pero es que a outra posibilidade é moito peor. Entón, se vemos un sangrado pola orella, temos que... A ver, se ese golpe foi forte, pois me fixeron así, sangro pola orella, aí sí que podo facer algo, mancaríame na orella, pero se vemos que de oído brota sangre, existe un riesgo moi alto que se produzca unha cousa que se chama fractura do peñasco, é gravísima, por iso que nese caso, mellor deixar os profesionais. Por iso aí non mover. Creo que temos unha preguntiña de WhatsApp, non sei se nos dá tempo a que entre algunha prodoutor. Dime que sí, a ver que nos consultan sobre este tema. Tive un accidente de tráfico hai meses e aínda me doen as cervicais. Recupereime? Casi seguro que sí. Hai unha consecuencia moi frecuente dos accidentes, sobre todo se son accidentes de tráfico, é que este tipo de movimento acaba producindo microroturiñas de fibras musculares e de ligamentos que provoca unha forte contratura que dura semanas. O problema que temos tamén é que o tratamento que se lle dá aos traumatismos craneoencefálicos na medicina privada é horrible. E como casi sempre hai un seguro de tráfico por estas cousas, pois o mandan a un centro de rehabilitación privada que llan 10 minutos de calorciños, 10 minutos de masaxiños, 10 minutos de calambriños e que pase o seguinte, porque así vou creando unha cadencia de pacientes. Eso é unha basura, é dicir, ninguén cura con eso. Pero se vas a un fisioterapeuta privado, se utilizas técnicas de calor, estiramientos para conseguir que esa tremenda contractura que tes persistente vaya aliviándose pouco a pouco, sí que acadarás a melloría. A ver se nos dá tempo outra dúbida. Un audio, dime. A ver, imos escoitar. Eu fai uns 8 anos tive un problema nun partido de fútbol que ao rematar de cabeza xunto a un rival caín un pouco mal e batín coa cabeza no suelo e durante todo ese día pues, permanecín, digamos, en amnesia porque non me acordaba do que fixera ese día ou do que almorzara, de nada. O sea, de feito, a día de hoxe non recordo nada dese día, solo do anterior, do posterior e tal, pero nada dese día. Entón non sei se podo ter algunha secuela ou algo, pero bueno, eu levo unha vida normal. Bueno, como el ben dixo, leva unha vida normal. Eso te mete un susto de morte, pero rara vez implica algo malo. O problema que hai é que, cando eu teño un golpe forte, ocurre eso, pasa algo parecido a se che mollen os cables do ordenador mentras estás escribindo. É dicir, se eu estou escribindo un informe médico, teme pasado, un informe médico, 20 minutos, todo minucioso, pero sen haber grabado nada, e de repente se produce un microcorte de electricidade, de repente, ala foi o informe. O ordenador averiouse? Non se averiou, pero perdín un informe. Entón, o meu cerebro estaba traballando coa información do partido de fútbol e antes de que se grabase na área de memoria de cerebro, cortouse a electricidade durante un microsegundo e o cerebro non recibiu dano, pero o recordo de que estaba facendo xusto antes ou xusto despois sí que pode desaparecer por ese corte de electricidade que se produciu mentras o cerebro vibraba. Pero por sorte é rarísimo que se eso non se acompaña de síntomas nas horas posteriores que impliquen ninguna lesión cerebral. Entón, este rapaz sencillamente terá esa laguna na súa vida como se hubiera tomado 2 gin tonics, pero nada máis. Igualiña, ainda que un pouco máis doloroso. Moitas grazas, doutor, como sempre.